cada vez que a escoitábamos en calquera actuación. Eu recordo tamén os comenzos pois na Coral de Pontareas e cando cantaba Teresa Novoa xa lucía a súa voz. A partir de aí pois xa fixo a súa carreira profesional de soprano, sempre pois facendo gala do seu concello, presumindo do seu concello e tamén pois un grande dos nosos maestros como é Reveriano Soutullo, que é o gran maestro da zarzuela e que pois grazas a Tere tamén aquí hai moitísimas ocasións que temos a oportunidade de poder desfrutar desa zarzuela interpretada por Teresa Novoa. Entón, como antonte se estaban a celebrar os premios da Televisión de Galicia de as webseries, resulta que Teresa Novoa, ademais de ser soprano, é artista, é actriz e na súa webserie pois foi premiada e distinguida e que nos sentimos tamén tremendamente orgullosos, Teresa. E, por suposto, Miguel Novoa, o seu marido, pois tamén fixo de artista e tamén participou. En realidade son unas webseries que son moi interesantes porque é un formato novidoso, pero que hoxe en día, en realidade, co consumo que facemos, bueno, que fai a xente nova, non? De que é rápido, que non pode estar máis dunha hora, non? 10 minutiños. Bueno, pois aquí tamén temos a outra pois persoa que nos fai rir en moitas ocasións, que ten unha voz que eu tamén creo que é pois bastante recoñecible, ten os seus podcasts que son moi interesantes, polo menos para as mulleres que o poden escoitar e que hoxe é o Día Internacional da Muller, pero tamén é actriz, é Cristina Martínez, que é nada en Xinzo, eu creo que tamén a recoñecedes, é un pouco máis nova que Teresa Novoa, pero tamén unha grande artista. A min particularmente, pois sendo directora de turismo, pois axudoume tamén na época do Xacobeo con Mulleres Peregrinas, que era a voz presentadora e que entrevistaba pois a esas mulleres interesantes, e agora tamén pois preséntase nunha webserie tamén antonte na Televisión de Galicia, nos premios, non? Na categoría de webserie, unha serie policial moi interesante, sobre todo pois con un tema de moita actualidade, que eu creo que a policía tamén está aí agora mesmo, polo que nos contaba outro día a secretaria da Policía Nacional, a ciberseguridade. E pois unos microseries moi interesantes. Cristina aí deu todo, xunto con a directora, a coproductora, produtora, actriz, pois en realidade son unas microseries moi interesantes tamén e con ese tema de actualidade. Pois tanto Teresa Novoa como Cristina Maró, si vives aquí para entregarvos uns detalles. Queríamos, pois, como representación da Corporación Municipal, a quen agradezo tanto a Manuel Lucha e, bueno, o teniente de alcalde, pois o noso recoñecemento tanto a Cristina Maró como Teresa Novoa, e sobre todo neste Día Internacional da Muller, onde pois a faceta artística tamén é distinguida, premiada e sobre todo con grandes protagonistas. Moitísimas gracias e enhoraboa.
vou a falar. O que trajo non é un regalo do Concello, vale? É o premio que nos deron como a primeira, bueno, que é a primeira gala que se fixeron dos premios a galega.gal, que son os formatos digitais que se poden mirar na Televisión de Galicia Digital. Presentámonos como webserie e levamos o premio, o primeiro premio, que para nós é unha gran ledicia e máis representar a nosa terra. Estamos moi agradecidos do Concello de Ponteareas porque nos acolleu para facer a presentación da webserie que fixemos fai aproximadamente 15 días e para nós é un orgullo. Eu como pontareana e ademais 4 persoas do noso equipo de produción e de realización da serie son de aquí, somos de aquí. Eu que era a actriz protagonista e a produtora e o operador de cámara, Raúl, a script, a xudante de dirección, bueno, éramos 4, así que para nós é un auténtico orgullo representar a nosa terra, que é Ponteareas, e levar o nome de Ponteareas por todas partes, neste caso por Galicia, e ser premiados. A verdad que a webserie, como ben decía Nada, é un formato moi sinxelo de ver, así que anímovos porque é moi entretida e agardo que sexa o primeiro premio de moitos e levar sempre o nome de Ponteareas moi alto, ainda que teño o corazón un pouco medio partido, vale? Porque o mozo de Porriño tira moito pa terra, pero eu sempre digo que son de Xinzo, de Ponteareas, o sea que o levarei sempre por diante. Así que moitísimas gracias, e xa que está a miña familia aí, meus pais, adícolles este premio con moitísimo cariño, en especial a miña nai, porque hoxe é o Día da Muller, e se hai unha muller mellor no mundo é a miña nai, imagínome que igual que as vosas nais. Así que, por todas. Moitas gracias. Despois do que dixo Cristina, agora un pouco máis difícil de falar, pero bueno, a nós tamén nos deron unha zoquiña como esa pola serie A Coral, que foi a mellor serie para desconectar. Unha serie, bueno, o nombre xa dice, A Coral, non podía ser de outra maneira, por iso estou eu aí. Pero, bueno, simplemente que para mí foi unha experiencia maravillosa. Xa sabedes que dedícome a outra cousa, non a isto, pero, bueno, o meu é cantar, é facer xiras por aí adiante, polo mundo adiante, levando o nombre de Ponteareas e a música galega sempre polos mellores sitios do mundo. E na fai pouco estuve en Miami presentando un CD, fui invitada para a Berlinale de Berlín, que é un festival moi importante de cine, precisamente. E bueno, a verdad que ayer chamarme do ayuntamiento, bueno, levei unha sorpresa, pero unha grata sorpresa, que tamén lle gusta a xente que se acorden de un cando fai algo. Meu home tamén está na serie, evidentemente, como sabedes, xa teredes visto, pero claro, que era imposible desfacerme del, porque a Miguel xa conocedes, o que conocedes, sabedes que está sempre comigo, é o maior apoio na miña carreira, sempre desde que empecé. Entonces, pois, vai comigo a todos os sitios, e non podía ser de outra maneira, foi comigo tamén. E claro, ele quería mirar un pouco como era o asunto da grabación, pero claro, nin podía estar dentro, nin podía estar fora. Entón, claro, que facemos con Miguel? Pois nada, Miguel pa dentro tamén. E acabamos os dous na serie. Acabou tamén de actor na serie. Nada, xa vedes que é unha serie moi cortiña, que a botan os domingos pola noite, despois do telexornal. É unha serie moi entretenida, que xa vedes que trata das peripecias do que pasa nunha coral, cando se recluta xente que bueno, un daquela maneira, unha vella que ten silla de rodas que non quere cantar, un cego que non mira para as entradas, para que lle den as entradas, outra que desafina, bueno, en fin, un desastre, non? Entón, creo que é unha serie bastante entretenida, que nestes momentos que estamos a vivir neste mundo tamén necesitamos algo así para alegrar un pouco a vida. E encantada de estar ahora aquí con vos e animaros a que seguiades mirando a serie todos os domingos despois do telexornal. Teredes dous capítulos. Na web tamén xa hai colgados, non sei, hasta ahora non sei cantos van colgados, pero sei que hai capítulos xa na serie, na web. Por lo tanto, animos a todos e gracias ao Ayuntamiento de Ponteareas por este reconocimiento. Encantada de estar aquí e compartir con Cristina. Moito máis. Agora a familia e os achegados, Miguel e a familia de Cristina.
Cristina, si vides aquí para sacar una foto. Sí, ahí tenemos que animarnos un poquito para allá. Sí, animámonos más. Sí, o sí. Efectivamente, lo tengo claro. Clarísimo. Para rematar o acto, gustaríanos compartir con vos pois algo tan noso que pois as nosas rosquillas como o pequeno agape. As rosquillas as millores do mundo, que quede moi claro para que non as probara. Moitísimas gracias e compartamos ahora un rato entre todos.